falar agora do tempo, que é moi socorrido, porque as nevadas están condicionando hoxe a circulación en varias estradas do Ourense, con restriccións pro tráfico pesado e obrigación do uso de cadeas. Imos falar con Carlos Rodríguez Leva, que leva máis dunha década traballando coa quitaneves pola montaña. Hola, moi boa tarde. Hola, boa tarde. Que tal? Pois ben, ben. Cal é a situación agora mesmo nas vías do Ourense? Bueno, pois eu estou traballando máis ou menos aquí por a zona de Trives na estación, e todo nas vías da Diputación Provincial de Ourense. O que é a da estación, a mañá estaba bastante mala, estuvemos limpiando e tratando con sal. E nestes momentos está completamente limpia, está completamente limpia e sin problemas. Sen problemas, non? Sí. Carlos, como é o seu traballo? Contenos, pros que non sabemos nada do traballo de quitaneves. Pois mira, ando con quitanieves, ando con un camión, un man, que leva cando hai neve leva unha cuchilla, e levamos un salero de 5.000 kilos de sal. Caramba, para o salero, ten bastante. Sí, o camión é grande, bueno, entonces o único que facemos é, cando hai neve, collemos e limpiamos e vamos botando sal para poder quitar o que é o hielo se está congelado. Claro. Carlos, son David. Alguna vez colliches ese sal para botarlle o pulpo algo? Eso vale para comer? Perdona, que me veo esto a cabeza. E ese sal non vale para comer, No, nada. Non... Está salado, pero non vale para comer. O sea, non valería se lle botamos así un pouco no cocido, estropeámoslo, non? Nin po cocido, nin po pulpo. Claro, e cando estás esperando, porque eu imagino que cando actúas, pero tamén habrá moitas horas de esperar, eso que estar na casa. Porque agora ti, por exemplo, estás de guardia, non? Sí, estamos en viabilidade invernal, estamos dous equipos, aí somos dous chóferes e dous compañeros que van ao lado. E que fades? Botade la partida ou botade la partida mentes ou que facedes mentre esperades? Non hai nada de partida. No. Esta temporada non hai nada de partida, ni lo votamos, ni non podemos votar. Temos bastante con limpiar e deixar as carreteras limpias. Sí, que tendes bastante faena, ademais, entendo, Carlos. Bueno, isto sempre se di todos os anos, pero confírmame ti, porque é verdade que se ven comentando estes días que a estas alturas do ano non adoita haber nevaradas tan intensas como as que estamos tendo. Estademos atopando máis incidencias que outros anos? Sí, este ano veo bastante pronto. Na estación notouse muchísimo porque tamén colleu a época de Navidad, estaba a carretera moi corrompida de xente, de coches, claro. Porque realmente, que claro, se non estiveredes aí para salvarnos nesas situacións de emerxencia que moitas veces nos sobreveñen, porque non agardamos que nos pase nada e quedamos tirados por aí, habería un colapso total nas nosas estradas, non? Sí, si non tratamos de limpiar e botarlle sal, sobre todo no que é a montaña, na alta montaña, hai que botar moito sal para poder tratar de deixala de limpia. Pero claro, o que é a montaña, en 5 minutos ven a nevar e ponse a carretera de tal maneira que é intratable. Pero cantos kilómetros podes facer en un día, Carlos, limpando carreteras? Pois mira, vou te explicar, mira, hai do cruce da estación a carretera a 703, sí? hai 7 kilómetros. En un día fixen 315 kilómetros, de arriba para baixo. O sea, subindo a estación de Manzaneda e baixando, xerías cos ollos cerrados, claro. Subindo e baixando, todo por ese día, 715 kilómetros, cheguei a facer. Hai que ter paciencia, tamén, pa... No, a paciencia hai que ter, sí, claro. Ostras. Bueno, o teu traballo, claro, o teu traballo... E subindo e baixando, Sí, que non é solo, claro, é quitando. E algunha vez ves así un coche de frente e dis ti, onde irá este? E aceleralle así para que vai a neve para arriba ou non? Sempre te portas ben, non? Sí, por supuesto, hai que portarse ben, porque... Pero bueno, sabes que pasa? Claro, hai xente que ven, que non sabe andar na neve, onde lle para o coche, xa non lle anda o coche, ele o deixa, aunque sea no medio da carretera. Entón, ese sí que tropece moito o que é a nosa labor. Sí, claro, porque tens que estar pendiente del, non se deixa limpar, vai molestar a outros coches que veñan detrás, sí, o sea,
E moitas veces o exceso de confianza, non? Que nunca nos parece que nos vamos a ver envoltos nunha situación así. Non sei, Carlos, se queres aproveitar para dar algunhas advertencias, algúns consellos, sobre todo para os neófitos no mundo da neve, algo de boas condutas para non ter que darvos moito traballo estes días. Que aconsellamos? Mira, a boa conduta, como te dicir, eu creo que, o mellor é exagero, pero eu creo que o 80% ou 90% non sabe poñer as cadenas de... Bueno, eu inclúome. A verdade é que eu tampouco teño nin idea. Explicaronmo xa unha dúcia de veces, pero non acabo de entenderme ben con esas cadeas. Carlos, é que é dificilísimo. Eu creo que cando se saca o carnet viñan poñer algo para aprender a poñer. Sí, claro. Pois é que non estamos preparados, Carlos. No, totalmente de acordo que non estábamos preparados. E despois outra cousa, cando vas a alta montaña, o primeiro que tens que facer cando aparcas e tal, deixar o coche listo para poder salir costa abaixo. Bo consello. Porque hai xente que chega á estación, por exemplo, estou falando da estación de Manzaneda, chega á estación, colle metros de frente e ala, pero no día ven a nevar, ven a xear, ao mellor hai 20 centímetros de neve, deixáchelo mal posto. E logo a ver quen sae, claro. Problema moi gordo. Claro. Hai que prevenir. Pois tomamos nota, así dende logo. Niso consiste tamén o teu traballo, en atender as urxencias e as emerxencias, pero tamén en ese traballo que facedes todos os días previos a esas grandes nevaradas para evitar que nos vexamos en problemas. Moitísimas grazas, Carlos. Non che queremos roubar máis tempo porque sabemos que estás de garda e ademais que están tendo moitísimos avisos, así que ide por aí con coidadiño, con sentidiño e grazas unha vez máis por o teu labor. Un aplauso para él, claro que sí, non? Que sempre nos acordamos desta xente cando nos pilla no lío. A mí o médico quitou un mosal por culpa da tensión. Non sei, ese pobre home terá que cuidarse. Carlos será hipotenso, seguro. Non sei se lle dan